é certo que hai que facer a transición, pero hai que ir facendo, acabando as que temos pendentes, e cando falamos nunha transición xusta, eu creo que hai un debe en Galicia, na política estatal previo, que non anticipou o peche das centrales de carbón. E agora mesmo estamos diseñando os programas de transición xusta para os peches das centrales de carbón galegas e actuando sobre elas con moita axuda de Europa. Fíxose todo nestes 2 últimos anos. Eu creo que tiña que estar feito de antes. Perdenose 10 anos. Desde o ano 2011, 2012, xa se podía ter avanzado nisto. E houve que facelo dun xeito acelerado nestes 2 últimos anos. Por tanto, os responsables políticos nese tempo pois non se tomaron en serio a transición enerxética e ecolóxica. Por tanto, agora temos que axudar a rematar o que xa estaba, o que falamos, o carbón de Meirama e as Pontes. Desde logo, eso xa está no seu final, pero o que temos que ver claro é como axudamos esa transición, porque creo que chegamos moi retrasados. E é certo que a seguinte transición, é dicir, o abandono do gas, que é o que se está falando nos centros de ciclo combinado, e gasificación, e tamén noutros fósiles, como no caso da refinería, terá tamén que irse anticipando. Pero creo que temos que pechar primeiro esta etapa pensando na seguinte. Desde logo que o gas natural vai a ter un papel de transición, pero no ano 2050 non debe seguir xogando un papel no sistema enerxético europeo. O gas fósil, falo, pero sí que polo camiño debemos ter outras enerxías de respaldo. As renovables, só por si só, non nos van chegar. Renovables e almacenamento, probablemente necesitemos outras enerxías que nos axuden en picos, ou cando as renovables non podan dar todo de sí. Entonces, mentras descarbonizamos o sistema, temos que ir contando con certas tecnoloxías de respaldo. Hai que ver como vai ser ese ritmo, de aquí a 2030 somos ambiciosos, pero, por exemplo, a día de hoxe non podemos prescindir do gas, a día de hoxe. A mí gustaríame que en 2030 sí, pero en todo caso, algunha desas infraestructuras pode ser incluso necesaria durante un tempo como elemento de respaldo, e pode ser que a súa combustión non sexa de gases fósiles, que poda haber outro tipo de gases. Aquí estáse traballando moito co hidróxeno, e algunha desas plantas podría ser utilizada, por exemplo, como elemento de uso para toda a tecnoloxía de hidróxeno. Hidróxeno verde, quero dicir, hidróxeno producido únicamente a través de enerxías renovables. Eu creo que temos que avanzar neso, pero xa digo, primeiro temos que salvar o que pasou nesas 2 centrais. En Meirama va máis adiantado, pero nas Pontes vai con certo retraso. Mesmo estamos vendo que a Xunta de Galicia non asina os convenios de transición xusta, nas que o goberno central e Europa queren que se faga xa para poñer cartos sobre a mesa para traballar xa. Por lo tanto, hai certos obstáculos que temos que ir limando por este camiño, pero é certo, o gas fósil ten que ir desaparecendo do noso sistema enerxético.